Imos coa seguinte participante, la chamase Ana Lista, é fisioterapeuta especializada en fisioterapia respiratoria e profesora da UDC. Ven presentarnos o seu monólogo Os músculos respiratorios, eses grandes descoñecidos. Un aplauso para Ana. Lembrades a enxeñosa resposta que dechedes algúns de vós sobre como resolver o enigma do tubo de aceiro o último día? Algúns propoñades soprar dentro do tubo e outros aspirar para facer ascender a pelotiña de ping-pong. Dende logo, moito mellor que relaxar o esfínter e probar o principio de Arquímedes. Pero en calquera caso, pensáchedes no fortes que terían que estar os vosos músculos respiratorios para logralo? De feito, algunha vez pensades nos vosos músculos respiratorios? Como fisioterapeuta respiratoria, hoxe vou vos falar disto. Os músculos respiratorios divídense en dous grandes grupos, os expiratorios e os inspiratorios. Os primeiros son máis coñecidos porque son os abdominais, a famosa tableta de chocolate. Os segundos, a pesares de ser vitais para todo ser humán, son, a miúdo, os grandes descoñecidos. Os músculos, o principal músculo inspiratorio chámase diafragma. Está situado na parte baixa das costelas e ten forma de paraugas. Cando se contrae na inspiración, empurra as vísceras abdominais. Tamén temos uns músculos inspiratorios accesorios que axudan o diafragma cando isto precisa. Por exemplo, os que queríades sacar a pelotiña de ping-pong aspirando polo tubo, precisaríades chamar a todos os vosos músculos inspiratorios accesorios. Pero, como poderíamos saber se os músculos inspiratorios son competentes para rescatar a pelotiña de ping-pong? Pois moi sinxelo, poñendo a unha fisioterapeuta respiratoria nas vosas vidas que vos mida a presión inspiratoria máxima, tamén chamada PIM para os amigos. Esta é unha proba sinxela que consiste en baleirar todo o pulmón de aire para despois aspirar moi forte por un aparello que é capaz de medir a presión xerada en boca en centímetros de auga. Este resultado o compararíamos cos valores de referencia, é dicir, o esperado para o teu sexo, o teu peso, a túa talla e a túa altura. Se o teu valor está por enriba do 80% do valor predito, estás de parabéns, os teus músculos inspiratorios están fortes. E para aqueles que preferiríades soprar dentro do tubo, que podemos facer? Pois medir a presión expiratoria máxima ou PEN, que consiste en, primeiro, encher moitísimos pulmóns de aire e despois botalo con toda a vosa forza, polo mesmo aparello. De novo, obteríamos uns centímetros de auga que compararíamos cun valor de referencia. Se este valor está por enriba do 80%, estades de novo de parabéns. Os vosos músculos expiratorios están fortes, aínda que non asome a tableta de chocolate. Cando a PIN ou a PEN están por debaixo do 80% do valor de referencia, falamos de debilidade muscular respiratoria. Por sorte, os músculos respiratorios poden adestrarse, igual que adestramos un bíceps ou un cuádriceps no gimnasio. Así que xa sabedes, dende agora, máis tarefa para o gimnasio. Pero o como adestralos volo contarei no próximo monólogo. Xa sabedes, que nes querades saber se poderíades rescatar a boliña de ping-pong, só tedes que medir a vosa ping-pen. E senón, os que non podeirades, sempre podedes recurrir ao chorriño ou, mellor todavía, podedes buscar a unha fisioterapeuta respiratoria que vos ensine como adestrar os vosos músculos respiratorios.